Os mariscadores de Porto do Son mudaron as artes para continuar traballando. Buscan alternativas para manter a súa actividade pola falta de acceso ás axudas. A Conferia de Porto do Son ten diferentes artes, dende o cerco a artes menores, pasando polo marisqueo. Este último non está a pasar polo seu mellor momento. Os temporais que protagonizaron o inicio do ano obrigaron a pechar a campaña marisqueira de Noia, polos que os profesionais levan meses sen ir ao marisco. No caso dos mariscadores onenses, tampouco están a percibir axudas. E aquí ninguén se pudo acoller non se pudo acoller ás axudas porque ten en conta que aquí piden 120 días por 2 anos. E aquí nos cumpre ninguén. Aquí normalmente aquí a xente vai de setembro a outubro hasta diciembre, despois alternas con outros. Non cumple ninguén o requisito e máis que as axudas que dan non é viable amarrar o barco para cobrar a axuda. Polo que a súa mellor saída é alternar, cambiar outras artes. Aquí non hai ninguén parado cas axudas. A nós mátanos, e ten en conta que a cofradía tamén, porque inda que sea o retorno, son moitos cartos que fan os mariscadores daqui do Son, e iso tamén a nós tamén nos mata, o sea, todo o que non sea sumar. No que vai de ano, a lonxa de Porto do Son comercializou 87.700 kilos de produtos do mar que xeraron 341.300 euros.